manifestacións culturais galegas e portuguesas sempre estiveron moi ligadas. Non en van arrastran o pouso do noso pasado común. Isto é así, evidentemente, no referido á música tradicional creada e recreada pola creatividade do pobo, mas tamén na actualidade as e os artistas galegos se miran no espello da música do outro lado do Miño para realimentarse e enriquecerse coa música lusa, que se sente moi próxima. Se nos centramos na música tradicional, temos as primeiras referencias na música medieval, que logo derivaron no caso do folclore galego en xéneros como o alalá, un canto a capela con ritmo libre. Eu funa balar a pedra que está no medio do mar. A muiñeira, un dos ritmos máis característicos que varía segundo o baile, as pandeiradas ou os cantos que se dan en épocas concretas do ano. Pola súa banda, no caso de Portugal non é fácil falar dunha música común a todo o territorio, e si de música tradicional regional, entre a cal pode destacarse a das zonas de Madeira e do Miño ou os corrindiños do Algarve. Tamén tradicional, pero xa máis actual, é a pimba, con melodías fáciles de seguir e letras que derivan do sentimentalismo romántico. Pero, sen dúbida, falar da música popular portuguesa é falar do fado. As primeiras referencias deste xénero situano en 1820, en Lisboa, coas mulleres que choraban polos seus maridos no mar. Trátase de música líricamente áspera, acompañada dunha guitarra, na que a nostalgia, a melancolía ou experiencias da vida relacionadas co fatalismo marcan o seu carácter. En canto aos instrumentos tradicionais máis significativos da música tradicional galega son a gaita e a pandeireta, pero tamén se empregan outros como o pito, o bombo, o tamboril, o pandeiro, o charrasco, a zanfona ou o violín. Moitos destes instrumentos, a gaita, o tambor ou instrumentos de percusión, empréganse tamén na música do outro lado do Miño, aínda que se incorporan outros específicos como o cavaquiño, o acordeón ou a guitarra portuguesa. No fado adoita empregarse só a guitarra española e a guitarra portuguesa, de 12 cordas. Xa chegándonos aos nosos días, cabe dicir que a música popular sufriu un proceso de reinterpretación. No caso galego, a partir de 1980, aparecen intérpretes que mesturan a música tradicional con outras músicas modernas. Nacendo unha corrente folk na que destacan intérpretes como Carlos Núñez, Milladoiro, Susana Seivane, Uxía, Mercedes Peón, Cristina Pato, Leilía, Berrugueto. Pola súa banda, no caso de Portugal, a artista máis representativa do fado é Amália Rodríguez, que serviu de inspiración para moitos outros fadistas actuais, Dulce Pontes, Mariza, Ana Moura, Carlos do Carmo ou Cristina Branco. Nos últimos anos, institucións como Ponte nas Ondas ou certames como Cantos no Mare ou Aritmar volven tender pontes entre as súas músicas actuais de Galicia e Portugal, con extensións a todo o territorio da lusofonía, que nos permiten coñecer as tendencias máis actuais das músicas nas ambas beiras, pero iso xa é outro cantar.